Buscar solucións á precaria situación da montaña luguesa para facer fronte ao lume será o primeiro dos asuntos que abordaremos hoxe. O resto, vémolo no sumario e comezamos. Os concellos que recibirán axuda polo canon hidroeléctrico investirán en obras veciñais. Deron comezo ás obras de derrube das casas do Celeiriño, en Viveiro. O Centro San Vicente de Paúl conmemora 25 anos de entrega a persoas con discapacidade intelectual. A delegada territorial da Xunta de Galicia en Lugo dá resposta a preguntas dos veciños da provincia. Coñeceremos o labor profesional das mariscadoras do Vicedo. Será na praia da Abrela, en Viveiro. O éxito de Quilómetro Cero déixase sentir na promoción turística e no desenvolvemento económico da provincia. Acadar a cobertura contra incendios da totalidade da provincia é un dos retos que afronta a Deputación de Lugo. O presidente da institución provincial viaxou esta semana á montaña onde tratou o problema cos alcaldes desta zona. A parroquia de Vilanova en Cervantes foi unha das zonas afectadas este verán polos lumes forestais. O presidente da Diputación comprobou in situ a catástrofe das chamas nesta zona e reuniuse cos alcaldes da montaña luguesa para coñecer a dramática situación que sofren os seus municipios en materia de emerxencias contra incendios. Mellorar os servicios aos veciños, non? É o que se trata, ademais neste concello que é un concello moi disperso, as aldeas están moi dispersas, 130 e tantas, unha geografía moi difícil, que é máis difícil dar os servicios, e dar os servicios en tempo aos nosos veciños. Nosotros estamos traballando con os medios moi obsoletos, incluso un coche que temos moderno ten moitas dificultades para entrar, porque patina, non ten tracción ás 4 rodas, e isto ten unhas características especiales, sobre todo no inverno, que son moi difíciles de atender. Gómez Besteiro expuxo a posibilidade de reforzar cada municipio con máis persoal e maquinaria. O presidente trasladará as demandas dos rexedores ao conselleiro de presidencia na vindeira reunión do Consorcio Provincial de Bombeiros. Estás ultimando esa reunión na que nos temos que encontrar os dous socios do consorcio, que son a Diputación e a Xunta, e onde sería realmente bon que houbera acordo ao 100% en todas as decisións, non? Pero para iso nós temos que pensar que a Diputación preserva o que é a provincia, aínda que a Xunta de Galicia pode ter un interés de todo o país, non? Que eu tamén entendo, pero a mellor en algún punto non é coincidente que a provincia, e se non é coincidente, nós temos que estar aí para defender o que nos corresponde, que é esta provincia. Besteiro reclamará á Xunta unha cobertura contra incendios do 100% na provincia, para que ningunha parte da poboación quede desatendida. A pasada semana foron Pantón e Pobra do Brollón. Este mércores, Quiroga e Ribas de Sil. Son os primeiros municipios cos que a Deputación de Lugo acadou senllos acordos para levar a cabo obras con cargo ao canon. En total, son 15 concellos con produción hidroeléctrica nos que a institución provincial investirá máis de 6 millóns de euros, a pesar de que non contan con sentenza favorable como Chantada. A carón da Casa do Concello de Ribas de Sil estáse a construir a Casa da Cultura. O edificio social rematarase coas axudas do canon. Melloras na rede viaria provincial e maquinaria municipal son outras das necesidades que se poderían cubrir con máis de 460.000 euros asignados. Que desde a Xunta de Galicia se nos financie un camión de incendios que nun accidente o ano pasado se fastidiou o noso, e digamos que a Xunta ahora mesmo non nos está recibindo esa petición. Seguiremos intentando, pero se non é así, en posteriores fechas seguiremos tamén con Diputación e con outros organismos para ese tipo de cousas. En Quiroga cometeránse obras en varios núcleos de poboación. O investimento neste municipio supera os 50.000 euros. Temos que agradecer que se desbloqueara esta situación e que se desbloqueara dunha forma institucional, sin necesidade de emprender ninguna acción legal, non?
que tampouco non sabríamos se tería resultados positivos, e creo que non tendría ningún resultado positivo, o sea que entendendo isto, pois doblemente agradecemento ao equipo de goberno e á Diputación Provincial. Os veciños de Pobra de Brollón e Pantón beneficiaránse dos cerca de 400.000 euros que lles corresponden polo reparto do canon. Esta semana comezou a primeira fase da demolición de 8 casas no barrio viveirense do Celeiriño. O deterioro dos inmobles provocado pola excavación dun solar para a construción dun edificio obrigou a tomar esta medida. O fin, preservar a seguridade dos habitantes das casas afectadas. O derribo das casas do Celeiriño en Viveiro realizarase por fases para evitar o efecto dominó no resto das vivendas do entorno. Según los informes técnicos, una vez quitado el peso de esas casas, por llamarlo de alguna manera, podría continuar la obra hasta la altura de la calle. En ese momento pararíamos la obra, deberíamos de sanear las calles en todos los sentidos constructivos, obra de saneamiento, etc. Y a partir de ahí se tomaría la decisión de si continúa la obra o no. Esta semana comezaron os traballos de demolición. Nestes momentos, estáse a cambiar o cableado eléctrico coa intención de evitar que os demais residentes do barrio se queden sen electricidade. En estos momentos estamos satisfechos porque se sigue adelantando la solución, pero expectantes porque es un problema moi difícil. Os veciños afectados levan realoxados dende a primeira alarma de risco de desplome. Nestes días pasaron polo barrio para retirar dos inmobles algúns dos seus enseres, sempre, eso sí, acompañados por técnicos de protección civil. Desde la Corporación Municipal hemos atendido en el día a día, a veces con incomprensiones, a veces con algunos problemas, pero con el diálogo constante con los vecinos. O Concello fixo unha evacuación pois moi correcta, que é o que hai que facer cando hai un peligro de que pase alguna desgracia. Claro, están pagando eso, a pensión do mes, uns pisos, outras casas, e outras cousas tan efectivas.